Moi boa noite a todos e a todas. Un placer estar aquí neste lugar emblemático para Ferrol en Común no seu momento. Seguro que para En Marea, onde imos ter o vindeiro presidente da Xunta de Galicia, que é Luís Villares. Bueno, ninguén pensaba que un movimento de unidade popular como Ferrol en Común, como Marea Atlántica, como Compostela Aberta, hai uns meses cambiaran a forma e o fondo de facer a política dende abaixo, que é o que agora queremos reproducir. Nós non somos os do caloret que se fala estes días, de Sabien Rouge, de bolsos Gucci, circuitos de Fórmula 1 que se conseguiron a custa do traballo e esforzo de moita xente que agardaba hospitais, que agardaba centros de ensino e que únicamente obtiveron corrupción e aeroportos baleiros do avó para o neto. O lema do Partido Popular destes días, a idea forza, é que Galicia é o mellor lugar para formar unha familia. Eu creo que máis ben deberán decir que Galicia, para o Partido Popular, é o mellor lugar para formar unha familia, a familia siciliana da corrupción, que tamén aquí nesta cidade ten lugar, e todos recordamos, o caso Hosman, onde financiación ilegal por chamadas dende a sede do Partido Popular pois aínda está baixo causa judicial nun xulgado de Lugo e dilucidarase en algún momento e acabarán todos, Rita Barberá, os responsables do Partido Popular, todo o partido da corrupción, agardamos que acaben fora das institucións e aparten as súas mans corruptas do que é de todos e que remate dunha vez a sumisión que están tendo coas multinacionais. É un partido ao servizo de Iberdrola, o que hubo que compensar pola falta desas concesións dos eólicos cuns yaques, eses pagos de favores de Feijóo, que é un títere desas multinacionais e tamén nesta cidade en especial da Administración Central. Canto tempo levamos loitando porque Defensa e Navantia, que ocupan a cuarta parte do territorio do Concello, paguen algo tan sinxelo como a contribución que todos e cada un de nós debemos pagar por un simple alpendre na zona rural. Creo que Ferrol pode representar no movimento de unidade popular a perfecta confluencia de que xente de moi diversa procedencia conseguiu poñerse de acordo e antepoñer os seus intereses partidistas por unha situación de emerxencia social. Aquí hai pluralidade. Temos a Luís Villares, que ven da magistratura, que non tiña afiliación política, xente da Nova, de Podemos, o Gran Beiras, que puso a súa intelixencia política ao servizo do país, a Lorena, da Esquerda Unida. Todos conforman un proxecto colectivo que ten un único interese, que o de todos sexa para todos, que se acaben os privilexios da clase política e que asitemos esa árbore para que a gran mazá podrida que é Alberto Núñez Feijóo calla para non volver a levantarse. E creo que aquí en Ferrol temos claros exemplos de que outra forma de facer política é posible. Temos un combate diario cos poderes fácticos, cos poderes mediáticos que están afundindo as nosas intencións e que seguimos combatendo día a día. O demostramos co contrato eléctrico, un contrato leonino que hipotecaba o noso Concello por 40 millóns de euros durante 13 anos e que conseguimos tumbar. O demostramos na EDAR, onde fomos facer unha visita que demostrou que Florentino Pérez estaba levándose cartos ás puertas dos nosos petos para o seu Consello de Administración de ACS. E así, esa forma é a que temos de facer política, esa é a forma de construir entre todos e todas unha sociedade onde impere o que aquí defendemos, un país moito máis xusto. E remato simplemente para recalcar o que aconteceu aquí en Ferrol outro día cando veu Alberto Núñez Feijóo e estivo no Parador. Parece ser que van facer 3 escolas, 2 hospitais, vai haber carga de traballo no sector naval para os próximos 250 anos, e todo eso ocúrreselles en plena campaña electoral cando non tiveron tempo de facelo nos últimos 8 anos. Dicía outro día nos medios de comunicación nunha declaración de prensa
que parece o señor Lobo de Pulp Fiction, pero debaixo desas sabas que están nun coche ocultando cadáveres está a sangue dos miles de traballadores do sector naval despedidos que aínda están esperando por unha oportunidade e que Luís Villares, cando chega á Xunta de Galicia, o seu equipo e todos e todas imos a dar. E agora, con todos vos, Lorena da Pena, número 10, pola Coruña de Marea. Moitas gracias. Moi boa noite a todas e a todos. Gustaríame empezar esta intervención contándovos o que me acontece cando me vexo na situación de ter que preparar un acto público como este. Cando penso no que vos quero transmitir ao respecto deste proxecto que en Marea, sempre me invade o mesmo sentimento, a ilusión. A ilusión que me produce estar diante da posibilidade real de cambiar o modelo social e económico do meu país a través deste proxecto que representa en Marea e de sentir que sou parte activa a través desta candidatura. Unha candidatura que foi configurada a través dun proceso exemplo de compromiso, de democracia, de participación e, decía tamén, de compromiso e de implicación por parte de todas as persoas que traballamos nel e co que xa temos demostrado que somos quen de facer as cousas de outro xeito. Este proceso de primarias inédito no noso país tivo como consecuencia a configuración dun equipo, dun grupo de mulleres e de homes que conxuga a experiencia, o coñecemento de xente que leva moito tempo xa vinculada á vida política, coa, se me permitides, coa frescura e ilusión que podemos aportar a xente que nos achegamos a ela por primeira vez. Pero o que sí é certo que nos une a todos nós é o compromiso firme de traballar duro para conseguir esa Galiza xusta que nos merecemos como galegos e como galegas. Dende Marea queremos trasladarvos esta ilusión da que falaba antes e tamén convencervos para que confiedes en nós e podamos así aplicar esas políticas que estamos convencidos levarán o noso país polo camiño da recuperación. E que é o que exiximos, que é o que defendemos? Pois mirade, o fundamental, o establecemento dunha democracia real e participativa en todas as institucións públicas galegas. Xa non nos conformamos con calquera tipo de democracia, queremos unha democracia de calidade, no que a cidadanía sexa parte activa na toma de decisións que nos afectan a todos como sociedade. Queremos recuperar, reactivar a nosa industria, a nosa economía, que nos leven así polo camiño da creación de emprego, pero dun emprego digno, do que tan necesitados estamos. Queremos tamén recuperar, reactivar os nosos sectores fundamentais para poder así desenvolver toda a súa potencialidade. Dende Marea defendemos un modelo económico que teña como obxectivo o benestar da inmensa maioría da sociedade, non a especulación. Queremos rescatar os servizos públicos, nomeadamente a sanidade pública gratuita e universal. O noso ben máis preciado, a nosa saúde, non pode estar en mans de grupos especulativos. É necesario revertir eses procesos de privatización e dotar suficientemente ao noso sistema público sanitario. Defendemos un ensino público, laico, gratuito, universal, de calidade, coa suficiente dotación de recursos e de profesorado. Mirade, eu veño deste sector do ámbito do ensino, en concreto das ensinanzas artísticas, e como docente, pero tamén como nai, dende o punto de vista das familias, vivín de primeira man todas as políticas de recortes e de degradación do ensino público levadas a cabo tanto polo Goberno central como autonómico. Estou convencida, estamos convencidos de que a educación é a base para conseguir unha sociedade moito mellor, máis xusta, máis igualitaria. E neste sentido ten que ser unha prioridade de país. Dende logo, para nós, para En Marea, así é. Defendemos, como non, a non discriminación, a igualdade e o empoderamento da muller en todos os ámbitos. É necesario aplicar políticas transversais que permitan acabar con este modelo patriarcal que impera na nosa sociedade e coas súas nefastas consecuencias, as nefastas consecuencias que teñen para todas nós. Defendemos a nosa lingua, a nosa cultura, os nosos valores como galegos e como galegas.
Como nai, quero que a miña filla e, por extensión, todos os nenos e nenas de Galiza sexan conscientes da súa identidade e se sintan orgullosos dela como galegos. E para conseguir todos estes obxectivos necesitamos que confiedes en nós, que nos votedes, porque cada voto é unha pinga, e a pinga fomos quen de conformar esta marea. Agora é o momento de demostrar que a súa forza é imparable. Moitas gracias. Deixo-vos con Xosé Manuel Beiras. Había ben tempo que non vía o Xofre como hoxe. Así dá gusto, eh? Claro, vos que sodes ferroláns, polo tanto, da beira-mar, sabedes perfectamente que estamos nas mareas vivas, está a lúa chea aí, non sei se xa pasou estes días ou está a caer, pero ademais estamos no equinoccio, son as equinociais. Non sabían estes que convocaron, adiantaron a convocatoria destas eleccións para o 25 de setembro que estaban a xogar a favor da marea, a pesares dos medios de comunicación. Por lo tanto, temos as mareas, ademais da infantería cívica, frente á artillería, a brunete mediática, a fábrica estupefaciente do PP, do partido podre, tanto na Moncloa como en San Caetano. Así que a victoria é segura. E a partir do 25 de setembro marcaremos un fito histórico. Acabaremos co desgoberno dun partido que en 35 anos de autonomía, convertida por eles en autoanemia, leva gobernado menos 2 anos do tripartito e 4 anos do bipartito, pois botadas contas, menos 6 anos todo o resto. E logo resulta que se preguntan como está Galicia tan mal? Non, si está moi bien. E agora van facer, polo visto, todo o que non fixeron nos 30 anos anteriores. Esa é a súa tarxeta de presentación. Outro día na televisión galega, bueno, chámase televisión galega, en realidade é o libelo e o panfleto televisivo do PP, pois ese mintirán institucional compulsivo chamado Alberto Núñez de Los Peares, porque sei que nacer nos Peares pero non sabe dicirlo en galego, dixo que o noso candidato a presidencia, o candidato de Marea a presidencia, Luís Villares, fora posto a dedo por un alcalde. O que non dixo é se o alcalde fora Jorge Suárez, alcalde de Ferrol, se fora Xulo Ferreiro, alcalde da Coruña, se fora Martiño Noriego, alcalde de Santiago de Compostela. Ese imbécil nin siquiera sabe que hai 3 alcaldes que derrotaron a Partido Popular nas 3 principais cidades da provincia da Coruña hai un ano e pico, e que o precedente que vai ocurrir a él o 25 de setembro. Pero por riba, ese falsario que agora xoga a crear unha familia. É un xoguete máis. Aquelo de Castelao, veume a memoria, os vellos non deben de enamorarse, centella, coño, se é unha obra señeira que foi estreada en Buenos Aires no siglo, lá nos anos 40 e poucos. Se aprendese a ler, Concho, ese falsario, coas súas patrañas, o que quixo silenciar é que houve 3 alcaldes que deron o paso de relanzar en Marea, conseguindo o que aconteceu finalmente na Asamblea de Vigo con máis de 1.500 persoas presentes, e a creación de Marea como un partido instrumental de afiliación individual, por lo tanto a cidadanía como protagonista e non coalicións ni cooptacións de partidos, e que foi elexido en elección directa de todos os afiliados censados en Marea, incluídos os que integraron despois a partir de Podemos, polo 85% dun censo de máis de 10.000 personas. Eles que utilizan o dedo para todo, incluso para meterlle os cidadáns nos ollos a cada un deles,
veñen agora a decir que o noso candidato, o meu candidato tamén, por suposto, o candidato en Marea, que foi un candidato postado por un alcalde. El foi posto a dedo cando diquiron decapitar políticamente a Cuiña. Foi posto a dedo por Mariano Rajoy e Romai Becaría Ben María. Ese que tiña a chave dos cartos na época da corrupción do Partido Popular antes de ser tal, cando a Alianza Popular nos anos 80, cos cartos dos contrabandistas, despois convertidos en narcotraficantes. Eses que se fotografiaban con Núñez, porque en realidade as amistades perigosas eran a súa especialidade. Lembra de San Maciel Dorado. Agora ninguén fala del. Bueno, pois, con isto, o que quero decir é que temos o mellor candidato á presidencia que se podía presentar ás eleccións neste momento, na actual circunstancia social, cultural, económica e política do noso país. Este é un país que, cando Luís Villares chega á presidencia, cando en Marea teña maioría no Parlamento de Galicia e cando, polo tanto, haxa que configurar por Luís Villares e por en Marea un equipo de goberno solvente, incorruptible e capaz de facer frente aos poderes que na sombra destruen este país, ao que fixo esta brigada de demolicións e de exterminio dende San Caetano durante os últimos 7 anos e pico, vas a topar con un país que hai que reconstruir como se saíse dunha guerra de 30 anos. E non da guerra dos 30 anos do século XVII, acabou coa paz de Westfalia no ano 48 do século XVII. Non, moito pior. Estamos nunha cidade que foi exemplar, leva 30 anos demostrando que este non é un país, como se decía sempre de Galicia, un país poboado por vacas e habitantes máis mansos coas vacas. É un país en loita, e estamos en Ferrol, onde hai 30 anos que a clase obreira e a cidadanía Ferrol leva defendendo o sector naval que os outros destruen. Onde están eles? Onde se viu que sexan os obreiros, os traballadores asalariados, os que fagan o chollo propio e, ademais, o que tiñan que facer os dirigentes das empresas de conservar as empresas e de relanzalas. Por lo tanto, estamos nunha cidade que loita a pesar de todas as derrotas que sufriu. E, evidentemente, é o exemplo do que é o pobo galego en pé. E ese pobo galego en pé, a partir do 25 de setembro, coa Marea, coa expresión auténticamente democrática do exercicio da cidadanía pola súa soberanía, de toda a cidadanía en rebelión cívica, a que non se resigna e non quere que a reconvirtan en súditos, menos aínda en ovellas, a partir do 25 de setembro, non só vai haber unha remuda de inquilinos sancaetano no Monte Pío, vai haber unha mutación radical e totunda das formas de facer política, democráticamente e, ademais, a prol da maioría social. Os cartos que haxa irán primeiro aquilo que son prioridades cidadáns. E se non chega por o resto, non chega por o resto, pero primeiro son o ensino, a sanidade, os servicios sociais, os vellos, a cultura, a conservación do medio ambiente, a industria, a pesca, a gandeiría, etc. E ese é o compromiso de Marea. Son, polo tanto, como decía Castelao, son uns imperialistas fracasados. Eu digo máis. Son a metamorfose do fascismo, do franquismo sin Franco, condenado a derrota o 25 de setembro. Todas e todas vos ides colaborar e ser protagonistas desa derrota do triunfo. Por lo tanto, agora deixo-vos con Luca. Chao. É unha das mulleres que estarán no Parlamento a partir dese día. Boa noite a todas e a todos. Moitas grazas por acompañarnos aquí hoxe, por acompañarnos a nós, por arrouparnos, por darnos tanto calor e, sobre todo, por vir empurrar xa desta gran marea. Aínda que consuma un minutiño, sei que Quique me vai perdonar que me alongue un minuto máis, porque, aínda que sone a lugar común, teño que facelo. Levaba todo o día pensando, como me toque falar despois de Beiras, menuda.
E teño que reconocer que falar despois de Beiras non só impresiona, é un orgullo e un enorme regalo que me fai esta campaña. Gracias, Xosé Manuel, por tanto, grazas por toda unha vida de loita, por enseñarnos o camiño. Sei que estaredes conmigo, que sen o seu compromiso vital, como de tantas persoas que levan como el, dedicando toda unha vida a Galicia, moitos non estaríamos aquí. Grazas tamén, Luís, por recoller a testemunha con tanta valentía, por dar este paso por todas e cada unha de nós, porque sen ti isto non sería posible. Grazas. Quería comezar a miña intervención recordando o debate do luns. Xa sei que temos lido moito estes días sobre o debate do luns, pero que resulta que o luns, a pesar do papel vergoñento que tuveron a moderadora e o moderador dese debate, pagados co diñeiro de todos e cada un de nós, non só do señor Feijóo, malia que parecera isto segundo, puidemos ver dúas concepcións do país e da política. Dúas concepcións radicalmente de entender o país e a política. O luns puidemos ver na televisión de Galicia a alternativa honesta de compromiso de Luís Villares fronte á soberbia, a falta de ideas, a ineficacia e o goberno a prol das élites do Partido Popular. Un proxecto solvente contra solucións milagrosas a golpe de talonario que vai pregonando ali por donde vai o presidente en funcións. Feijóo non escoita, nin ve, nin entende absolutamente nada, soamente así se pode explicar que tuvera a desfachatez de salir en prime time defendendo un país de cartón pedra que non ten nada que ver co país na que vivimos as galegas e os galegos. Non o dicimos nós, tamén o dixo El Confidencial, que destacou cada unha das súas mentiras nun artigo que publicaba onte. Tamén, malia os esforzos decididos, como decía, da moderadora e do moderador, puidemos ver o proxecto de En Marea, unha proposta que forma parte dunha corrente de compromiso social e decencia que atravesa os anos de loita política do cambio político social en Galicia. Unha corrente que ás veces flúe débilmente, outras mesmo parece que desaparece subterránea, e outras, como agora, como leva pasando dende maio de 2005, agroma con forza para solagalo todo, como estou segura que o vai a solagar o 25 de setembro, cando a Marea chegue por fin a San Caetano. Esa corrente de dignidade protagonizaron antes que nós miles de homes e mulleres coas que estamos en débeda permanente, como Xosé Manuel, pero como tantos outros e outras heróes anónimos que dedicaron a súa vida para facer de Galicia un país mellor. Que vos vou dicir eu en Ferrol? Que vou dicir onde o movemento obreiro, xunto con Vigo, puxo rumbo á democracia neste país? Que vos vou dicir a vos que hai 16 meses que fixestes alcalde a Jorge? Grazas, amigos e amigas, grazas, aprendemos de vos, de Ferrol en Común, de Jorge. Temos que seguir aprendendo, necesitamos seguir camiñando xuntos este longo percorrido que temos para alcanzar a decencia e a dignidade no Parlamento de Galicia. Sen os vos pasos decididos, moitas hoxe non estaríamos aquí. As persoas que estamos hoxe aquí, dende logo, non somos máis valentes, nin máis honestas, nin máis nobres. Simplemente temos unha ocasión histórica e a obriga de aproveitala. Temos a ocasión histórica que as xeracións que nos precederon non tiveron, a posibilidade certa de mudar un sistema inxusto. Este regalo que ten a nosa xeración vai a parello dunha responsabilidade enorme, unha responsabilidade individual e colectiva que nos emplaza a cada un e a cada unha de nós de poñer o mellor de nós mesmas para facer o cambio posible, de estar á altura os tempos que nos tocou vivir. Esta vez, compañeiros e compañeiras, amigos e amigas, estades seguros de que a carreira de relevos que é a loita polo cambio político e social en Galicia pódese gañar. Esta vez, por primeira vez, temos a posibilidade certa de alcanzar unha vitoria que poña luz nun presente escuro. Temos a posibilidade certa de deixar un futuro mellor, un país mellor para as nosas fillas e os nosos fillos, para que eles tamén sigan andando este camiño, para facer de Galicia un país xusto. Esta vez podemos gañar, porque isto é unha marea. A marea que nos reúne a todos nun esforzo colectivo. Únenos os que iniciaron esta loita. Únevos a vos, a maioría social, a única que dá sentido ao proxecto da Marea. E únenos a nós os que esta vez, por avatares e circunstancias vitais, nos fixeron estar dende este lado, aspirando a levar a voz da maioría social agredida ao Parlamento de Galicia. Como dicía antes, Feijóo demostrou no debate unha vez máis que non escoita as demandas da cidadanía. Sen embargo, en Marea sabemos que para ser a voz da cidadanía nas institucións temos que escoitar. Temos que escoitar o clamor social das traballadoras e traballadores en precario, dos miles de traballadores e traballadoras que perderon o seu emprego nos últimos anos baixo esa mentira de crise, a estafa da crise,
que fixo que cada día teñamos menos dereitos. Nesta cidade, só unha de cada 3 persoas en idade laboral ten emprego. Eu digo que non nos podemos resignar a isto, que fai falta que xente decente chegue ás institucións para poñer fin ás políticas austericidas do Partido Popular. Temos que escoitar a petición desesperada das familias que alongan os seus salarios como poden para chegar a fin de mes e sacar as súas fillas e os seus fillos adiante. Nesta cidade, case o 40% das familias atópase nesa situación. Case unha de cada dúas, coñecédelos ben. Temos que escoitar a voz dos que foron vítima da estafa bancaria, dos que reclaman tamén en Mareas e nos enseñan día a día como se defende o noso sistema educativo e o noso sistema de saúde. Pero tamén temos que escoitar as persoas que non teñen voz, porque o Partido Popular, 7 anos de goberno do Partido Popular deixaron a demasiada xente sin voz. Temos que escoitar o ruído do silencio, o silencio dos montes carbonizados, porque un home, Feijóo, e un goberno, o do Partido Popular, antepón os intereses de empresas privadas como Ence a defensa da riqueza medioambiental de Galicia. Temos que escoitar o silencio resignado das enfermas, enfermos que esmorecen nas súas casas, vítimas de listas de espera interminables ou fan colas interminables nos servizos de urxencia, ateigados porque cada día hai menos personal. Porque un home, Feijóo, e un goberno, o do Partido Popular, antepón os intereses de empresas privadas que comercian ca saúde de todas e todos nós, a defensa da saúde da nosa xente. E esa xente ten nome. Amigos e amigas, coñecémolos ben porque son as nosas nais e os nosos pais, son as nosas aboas e os nosos avós, as nosas fillas e os nosos fillos. Nós, dende logo, estamos comprometidos con que esa voz se escoite nas institucións no Parlamento de Galicia. Temos que escoitar, temos un xeito de gobernar radicalmente diferente do goberno do Partido Popular. Por iso, ademais de ter o mellor candidato, Luís Villares, en Marea temos tamén o mellor proxecto para a cidadanía de Galicia. Comprometémonos con rematar coa era de austeridade que destroza o noso futuro. Comprometémonos coa industria deste país, porque o noso modelo económico non descansa no modelo de sol e praia que tanto lle gusta ao Partido Popular, senón que defendemos a capacidade industrial deste país, que vos vou dicir en Ferrol. Defendemos a potencia que podemos ser no sector naval, porque maravilla que Feijóo diga que antes del non había barcos. Dende logo, o que é curioso é que siga habendo barcos a pesar de Feijóo. E dende logo, moitos máis barcos vai haber cando Luís Villares chegue ao Parlamento. Remato xa. Vannos dicir que isto non é posible. Teñen toda a súa maquinaria preparada para dicirnos que non, que nos resignemos, que non hai solución. Pero vos sabedes que é posible. Hai 16 meses que en Ferrol o fixestes posible. Sabedes que podemos facelo de novo. Hai moitas razóns que nos fan estar hoxe aquí xuntas, moitas razóns que nos fan a todos os que estamos hoxe aquí confiaren en Marea. Sobran os motivos, como di esa maravillosa canción de Joaquín Sabina. Sobran os motivos de rabia e de indignación, pero por iso sobranos tamén os motivos para imaginar un país mellor. Por iso teño vos que pedir unha cousa, compañeiros e compañeiras. Sigamos soñando, daqui ata o 25 de setembro, sigamos soñando cun país mellor, que é posible. Fagamos que os nosos soños se cumplan, soñemos, porque esta vez, o 25 de setembro, hai Marea. Deixo vos xa con proba de que hai outro xeito de facer política tamén no Parlamento de Galicia e Antón Sánchez, que foi ata agora parlamentario de Ague, o noso cabeza de lista pola provincia da Coruña. Moitas grazas. Boa tarde. O 25 de setembro imos a darlle o finiquito ao Partido Popular e a Feijóo. 20 días por ano roubado. Ca nova reforma laboral. Imos darlle o finiquito por moitas razóns, porque queremos construir un país mellor, un país máis xusto, por devolverlle a dignidade a este país frente á indignidade da corrupción do Partido Popular, da mafia organizada do Partido Popular. Pero tamén para cousas que ao mellor non parecen tan trascendentais, que para que rabeen un pouco como rabearon cando saiu o alcalde Jorge Suárez. E rabean porque
Para eles, o estado natural das cousas é estar no goberno, e cousas como Ferrol en Común son accidentes, son ocupas das institucións. É o estado natural das cousas. A mí lémbrame a unha película cubana de hai moitos anos sobre o escravismo. Hai unha conversa entre o amo e un escravo, e lle di o amo, es que el mundo sempre foi así, porque vosotros estáis hechos para trabajar, porque cando estáis cortando caña cantáis. E o escravo lle di, sí, amo, el negro canta cuando corta caña, pero le gusta más cantar que cortar caña. E nos vámonos poñer este país a cantar e que corte caña Feijóo e toda a tropa que o acompañe, que corten un pouco de caña e que traballen un pouco. Estaba nervioso outro día no debate, perdeu moitas veces os papéis. Como dixo Luca, dixo que cando chegaron eles que non había barcos. Pero se el chegou en barco, no barco do narco chegou. E non vai a sair en canoa, eso non, vai a sair en barco. Tamén, non estamos aquí, pois, para ser escravos, non estamos para obedecer, non estamos para remendar, estamos para cambiálo todo. Estamos para cambiálo todo porque non só nos enfrentamos ao Partido Popular nunha competencia electoral, nos enfrentamos ao modelo da violencia institucional contra os máis débiles, os que non lle chegan nunca os seus privilexios, os que fan sufrir as persoas, os que causan mortes para manter esos privilexios. Nos enfrentamos a algo máis que unha competencia electoral, por eso non podemos fallar. Nos enfrentamos a ese modelo da institucionalización da violencia que vimos neste país durante os últimos anos, cando o Banco de España recoñece que se van a perder 26.000 millóns de euros no rescate dos bancos ou en comprar eso que chaman os activos tóxicos mentras se desafiuzaron neste país familias diariamente seguido durante 8 anos, ou un país onde para cumplir co obxectivo do déficit emanado da señorita Merkel e de Rajoy, pois houbo xente que quedou sin medicamentos, esperando por unhos medicamentos cuyo tempo de dispensación significaba a diferencia entre a vida e a morte. Ese sistema que non ten piedade, contra eso tamén temos que loitar. Temos que loitar contra o desmantelamento total que perpetrou o señor Feijóo neste país. Desmantelamento no rural, pero desmantelamento industrial. Este home destrozou 1 de cada 3 empregos no sector agrogandeiro, 1 de cada 5 empregos do sector industrial. Destruiu 120.000 empregos en 7 anos. Destruiu o futuro de moita xente que tuvo que sair deste país. Desmantelou o país e iso que teremos que reconstruir a partir do 25 de setembro con Luís Villares de presidente. O seu modelo, o desmantelamento, deste país non foi só pola súa incompetencia, que tamén a teñen, e moita, foi tamén pola corrupción, porque traballan para uns intereses moi concretos, traballan 4 anos de legislatura para os Florentino Pérez, para Endesa, para Gas Natural, para Iberdrola. Traballan para esos, para Sacir Vallehermoso, e queren vir en 4 semanas de campaña a decir que van a traballar por nós. Traballan no modelo da corrupción e, polo tanto, non podemos permitir que neste país se lle dé un espaldarazo o 25 de setembro á corrupción como forma de goberno. Galicia, en cambio, ten que ser o principio do fin da corrupción como forma de goberno. Temos que rexenerar este país. Destruiu tanto o país que o país minguou durante estes anos. Somos 80.000 galegos e galegas menos desde que o Partido Popular goberna. Baixou a taxa de fecundidade deste país. Por primeira vez en moitos anos o saldo migratorio foi negativo, a pesar, eso sí, de que agora quere formar familia. Nos melloraremos as condicións para que a xente poida ter fillos. Vamos a aumentar todas as condicións. A Feijóo moito máis. E lle vamos a dar un permiso de paternidade moi superior ao dos países nórdicos. 4 anos. Vamos a darlle. E sabemos
os que vimos a loita deste país durante estes últimos anos, os que vimos a loita dos gandeiros, os que vimos a loita da xente do mar, os que vimos a loita dos preferentistas, os que vimos a loita da xente contra a megaminería contaminante, os que vimos a loita da xente que derrotou o Partido Popular na rúa, que somos maioría, e só nos poden derrotar se nós non vamos a votar. E hai que ir a votar para darlles o finiquito. Só teñen unha posibilidade de desmobilizarnos, e vos tamén tedes que facer o traballo de mobilizar a todos aqueles que temos intereses comuns. Nós non queremos ir en yates, nós non queremos luxos asiáticos, queremos só unha vida digna, e somos moitos máis que eles os que queremos só eso, unha vida digna, e témonos que mover. Témonos que mover para que emerxa como goberno o que é o pobo galego, donde das unha patada e saen líderes, saen personas con compromiso, intelixentes e con talento. E non lle dimos unha patada a nada, pero saliu Luís Villares, que vai ser o próximo presidente da Xunta de Galicia, unha das moitas persoas con compromiso, con intelixencia, con talento, que estaba apartada dos circuitos do poder neste país, que só estaban os mediocres metidos neles. Luís Villares é o que representa en Marea, é a mellor representación do que é este país. Xente con futuro, xente con compromiso, xente con valentía para dar o paso para o ben común. E antes falou Beiras, e ben se vían as caras de respeto e os aplausos que levanta Beiras. Pois eu creo que dentro de moitos anos Luís Villares virá por aquí e recibirá as mismas mostras de respeto e admiración, porque ven para quedarse. Nada máis, moitas gracias. ¡Ai Marea! Boas noites, amigas, amigos, Ferrol. Esta cousa complicada. Decían acordáisvos, nos anos 80, esa serie da Galega, cando a Galega funcionaba como instrumento de normalización da nosa lingua, aquela serie que se chamaba Magnum. Entón Magnum sempre tiña as cousas ali con Higgins, e cando Higgins lle facía unha falcatruada, Magnum dicía: Higgins, fixéchelo de novo. Hoxe vimos unha comparecencia en plasma. Pensei que era imposible, non, fixérono de novo. Hai cousas que de tanta vergoña que dan, parece mentira que podan volver a ser repetidas. E, sin embargo, volvemos a saber repetidas. Porque hai xente que non ten vergoña, e como son sin vergoñas, volven a facelas unha e outra vez, hasta que alguén lles para os pés. E por iso estamos aquí, para pararlles os pés. Comezo con un agradecemento moi grande a todas as compañeras e os compañeiros que conforman a candidatura da Marea deste proxecto colectivo, que é unha ilusión compartida, que é unha fortaleza, e que quere ser un ánimo, que quere ser a viabilidade de que é posible unha política que non seña de plasma, a viabilidade dunha política tangible, a viabilidade dunha política real. Non queremos plasma, queremos realidade, queremos poder tocar, sentir, queremos que a transparencia inunde todo, que a auga seña cristalina e que non seña turbia, como a que nos querían dar aquí antes de que Jorge Suárez chegase ao goberno de Ferrol. Algo que non volverá a pasar nunca máis. Hoxe vimos como nun escenario no que a Rita Barberá lle buscaban as cóxegas, tuvo que soltar, dixo, ai, non, aí vai o carné do Partido Popular. E todos, oh, que ben, como lle honra. Feijóo, queres honra? Pídelle a Baltar que solte o carné do Partido Popular. Retrátate fronte a un acosador sexual. Retrátate a fronte do teu partido, retrátate e vota do Partido Popular a unha persoa da que todos podemos escoitar como pedía favores sexuais a cambio dun enchufe na Diputación Provincial de Ourense. Retrátate. E estaremos esperando para aplaudirte.
Lamentablemente, no debate do luns vimos que non solamente non se retratou, sino que evitou citar a palabra Baltar como palabra maldita. É a maldición de Feijóo que solamente se pode coaligar con xente como Baltar. E fronte a iso un proxecto de honestidade, un proxecto de decencia, un proxecto de dignidade para a política. Unha política que é compromiso, dar o paso adiante. Foi moi fácil comprometerme. Dunha banda tiña a certeza de que era necesario cambiar as cousas. Como magistrado vin injustizas que unha sentenza non podía remediar. Dixen estes días, non me canso de dicilo. Os xuíces, cando aplicamos as leis, non nos queda máis remedio que aplicalas. Podemos intentar retorcelas, como así fixemos en algunha ocasión. Intentamos levar a instancias internacionais determinadas injustizas que nos parecían insoportables. Non estábamos dispostos a botar a xente das casas, non estábamos dispostos a que seguisen facendo as normas aos bancos para loitar a favor deles e en contra das maiorías sociais, e fomos ás instancias internacionais para intentar que non botasen a xente fora e conseguimos arrombar con parte do sistema hipotecario, pero non podíamos facer todo alí. Por qué? Porque as leis estaban feitas a medida de que non se presentaban as eleccións por uns monicreques que eran os que sí que se presentaban as eleccións para gobernar para esas minorías en contra das maiorías sociais, e iso era injusto. Expresaba ben Castelao cando decía naquela conversa en cousas entre o labrego e o cacique, decía o labrego, vostede tralle moito dereito, pero eu teñolle razón. E iso que nos non podemos aturar. Saber que a maioría social ten razón mentras eles nos negan o dereito. Por iso era necesario dar un paso adiante e comprometerse máis. Dar un paso adiante á política, vendo que había leis injustas e vendo tamén como a Xunta aproveitaba en beneficio propio unha administración que debía de valer para os intereses xerais. Algúns podemos ver no noso propio traballo, cos nosos propios ollos, como se denegaba aos dependientes a axuda que tiñan dereito única e exclusivamente para cadrar as contas, para despois poderse relevar o aplauso nos Consellos de Europa, nos acordos da Unión Europea, e nos Consellos de Administración. Aí sí era onde se buscaban os aplausos, a costa de denegarlle axuda aos dependentes, para que mal vivisen na casa. Vin nos meus xulgados, nos xulgados onde traballei, como había veces nas que se colaba a xente nas listas, cando non tiñan dereito a iso, simplemente porque eran amigos dos que as facían. Podemos ver moitas e moitos como se adxudicaban obras de forma ilegal, como se adxudicaban simplemente para favorecer a determinadas empresas, e vistes todos na prensa. E iso era injusto. E como era injusto e non se podía mañar con a sentencia, había que vir a política para cambiálo. Pero isto non é un xesto heroico, isto non é un xesto quijotesco, non, isto forma parte dun compromiso colectivo. Era fácil deixarse seducir por un proxecto como o de En Marea. Era fácil porque durante anos, como cidadán, igual que todas e todos vos, levábamos escoitando o movimento, o rebumbio da indignación que vos mesmos protagonizabades. Estar aquí en Ferrol non é indiferente, unha cidade que foi referencia en todo o país de loita obreira, de loita polos dereitos das clases traballadoras e de loita polos dereitos de todos os cidadáns de Galicia, porque a nós tamén nos chegaba el Lugo os ecos do que facíades en Ferrol. Unha dignidade colectiva, non pensar solamente nun mesmo, pensar na colectividade, que é a única forma de avanzar socialmente, pensar nas maiorías, pensar en todo o mundo. Un movimento de indignación, un movimento de rabia, que non se conformou con salir á rúa, sino que sabía que de salir había que entrar, e había que entrar nas institucións. Da indignación ao compromiso, de denunciar a propoñer, de dicir, sabemos que non as estades facendo, sabemos que non as estades xogando, a dicir, e agora non ides seguir máis, porque nos imos organizar e vos imos dar o merecido que é deixarvos fora nos vosos intereses a favor de que entre dunha vez aire limpo en defensa das maiorías sociais. Era fácil para calquera, como que estades aquí, comprometerse nun proxecto colectivo, do que levamos aprendido moito. A xenerosidade do mestre hasta o final. Perdonado o inciso, outro día me preguntaba nunha entrevista: a sombra de Beiras é alongada?
Dixen, a luz de Beiras é alongada. A luz de Beiras é alongada, e Beiras foi un dos primeiros que alzou a voz para chamarnos a atención ao conxunto da cidadanía e decir, se a sociedade quere pular por uns dereitos, se a sociedade ten comunidade, ten unión, ten unidade popular, como non vai a ser a clase política capaz de poñerse de acordo? Ague foi un precedente a nivel do Estado español, fomos pioneiros en Galicia a nivel do Estado e un dos pioneiros a nivel de Europa en captar unha mensaxe, a mensaxe da unidade popular. Se era verdade que a mirante parte da sociedade tiñamos as mesmas necesidades básicas, as mesmas necesidades individuais e colectivas, como non iba a ser posible que as organizacións políticas que as representasen fosen quen de poñerse de acordo para ser eficaces en pro das maiorías sociais? Como non iba a ser posible que os principios básicos condensados nas marxes da dignidade, do pan, traballo e teito, pudesen cristalizar nun proxecto político? Que foi Ague, do que foi dignísimo representante o noso voceiro Antón Sánchez, o propio Xosé Manuel Beiras? Foi a primeira expresión de que era posible entenderse, de que era necesario entenderse, a xenerosidade de facer caer muros entre organizacións políticas, porque a xente que estaba na súa base non entendía de diferencias, porque sabíamos que éramos iguais no esencial, en sendo semellantes as feridas, como un irmão che falo, como non íbamos falar como irmãos e como non éramos a ser capaces de entendernos a nivel político. Ese foi o gran mérito de Ague como ensaio político, esa foi a gran mensaxe primeira de Beiras á luz que iluminou o proxecto de En Marea. Por iso era fácil construir despois En Marea como coalición, porque había ese precedente de entendemento, de xenerosidade. E como non iba a ser fácil tecer despois o proxecto político de En Marea? Proxecto político de En Marea que veu precedido simultaneamente no tempo por ese mesmo discurso irradiado no ámbito cidadán, no ámbito de indignación colectiva expresada no máis próximo. De que vale falar de dereitos se despois non somos coherentes e consecuentes con aquilo no que queremos? De que vale falar na casa se non salimos á rúa e dicimos que xa está ben? E de que vale protestar se despois non damos pan? E o movemento ciudadanista en Galicia demostrou que era posible o entendemento de unidade popular no máis próximo. Demostrou que o compromiso teórico era posible facelo práctico. O ciudadanismo, os movementos, as mareas municipais conquistaron a dignidade, empezando por Ferrol, con Jorge Suárez capitaneando este gran barco que sodes toda a ciudadanía de Ferrol. E nos deu un exemplo. Nos deu un exemplo, compañeiro Jorge, amigo Jorge, de que este era o camiño, de que era posible gobernar de outra maneira, de que era posible non solamente enfadarse, sino construir. E está desconstruindo no día a día un exemplo que queremos que seña para toda Galicia, o comezado xa polas cidades do cambio. Un exemplo de dignidade, de honestidade, de que é posible facer as cousas de outro xeito. Por iso foi fácil construir o proxecto político de En Marea, pola xenerosidade de organizacións que renunciaron a unha pequena parte do que las eran para construir un proxecto colectivo, pola suma que o movemento ciudadanista en máis de 100 mareas municipais foi capaz de poñer acordo para esta gran marea galega que estamos hoxe aquí constituídas e constituídos para servir os intereses das maiorías sociais, os vosos intereses. Como non iba a ser fácil implicarse e deixarse seducir por un proxecto así? En Marea, un proxecto que ten a doble pata de estar constituído gravitando sobre a idea dun proxecto nacional para Galicia e dun proxecto afincado na democracia e na xustiza social. Un proxecto nacional que concibe Galicia como un país, non como unha suma de concellos, como fixeron hasta ahora os desgobernos do Partido Popular que distinguían dúas clases, aqueles que eran dos amigos e aqueles que non eran dos amigos, deixando marxinados a quenes non eran dos amigos. E a cidade de Ferrol leva sufrido estes 16 meses por esa práctica sectaria que acabará o día 25 de setembro. Acabará non xa porque no goberno da Marea ocupará a Xunta, senón tamén porque gobernaremos para todos os concellos con independencia de que non votasen a Marea, que serán poucos.
pero aqueles poucos tamén. Por qué? Porque para nós o país é a totalidade, é o conxunto da cidadanía. Para nós o país é o pasado, é o presente, pero sobre todo o futuro, é a vontade de convivir. É unha historia que nos une, no caso de Ferrol e de todo o país, unha historia de loita, unha historia de dignidade, unha historia de non deixarse vencer por nada. É o exemplo vivo dos irmandiños, da loita agraria, da loita estatutaria, da loita do naval, da loita pola dignidade obreira, da loita do nunca máis, do 15M, da loita da conquista democrática das institucións como a que protagonizastes aquí hai nada. É historia e é cultura que molderamos tamén a nosa forma de facer, de pensar e de estar no mundo. E é lingua, claro que é lingua. Lingua que algúns queren prohibir, que algúns teñen prohibida de feito. Dixo no outro día no debate, e non houbo resposta máis que o silencio. Hoxe en día en Galicia está prohibido explicar as matemáticas en galego, e iso vai acabar o día 25 de setembro. Restauraremos as liberdades básicas, entre elas tamén a dignidade da nosa lingua. Pero un proxecto nacional, sobre todo, é un proxecto de convivencia. Cando convivimos en calquera ámbito, seña no ámbito da nosa casa, nun ámbito asociativo, nun ámbito organizativo, nos preocupamos ca xente que temos dentro da casa, dentro da nosa organización, porque nos interesa, porque nada nos é alleo da xente que está preto nosa. Por iso, para nós, o país é o proxecto de convivencia, e o proxecto de solidaridade, e o proxecto de non deixar a ninguén atrás. Por iso, o proxecto da Marea é democracia e é xustiza social. E é democracia participativa. Votar cada 4 anos, sí, pero é moito máis. É transparencia institucional como a que levamos practicando nos concellos onde gobernamos. Por iso pedimos outro día tamén, sin ningún escoitar, ningún eco no debate, unha lei galega de lobbies, porque temos dereito a saber que organizacións, que empresas, que sociedades opacas pretenden facer as nosas leis e gobernar en contra das maiorías sociais, porque así entenderemos moito máis casos como o do conselleiro Carlos del Álamo, que de ser conselleiro de Medio Ambiente pasou ao Consello de Administración de ENCE. Temos dereito a saber que legislaron en contra nosa para despois estar nas empresas privadas. Temos dereito a sabelo, polo menos. Democracia, transparencia e xustiza social. Xustiza social como a practicada aquí polo Concello de Ferrol desde o momento en que chegastes ao goberno. Un goberno que se plantou e que plantou desde o primeiro momento cara ao resto de poderes públicos e ao resto de entidades mercantís para defender os intereses das maiorías sociais e que simplificou na xestión da crise da auga que houbo nada máis chegar ao goberno, da que a Xunta pretendeu xa facer a partir de aí a peor das políticas turbias, non solamente da auga, senón da xestión política e da xestión empresarial. E o goberno de Ferrol en Común demostrou que era posible facer a política de outra forma, a favor das maiorías e en contra dos intereses das empresas que estaban detrás. A remunicipalización de servicios, sí, a remunicipalización de servicios é xustiza social. Explicámoslo varias veces. O mantra da dereita, hai que privatizar porque o Estado é o peor xestor. Tamén o clavamos outro día, pero tampouco escuitamos resposta. O Estado é o peor xestor, pero fala claro, fala claro. Vamos a traducir que significa que o Estado é o peor xestor. A Xunta é a peor xestora, Feijóo é o peor xestor, por eso hai que privatizar, dío. E se non sabes, deixa que xa arreglamos nós. Pero non, quixeron privatizar porque así obtiñan negocio as empresas dos seus amigos, as que despois eles teñen vocación de ocupar mediante os consellos de administración. Cada vez que se privatiza un servicio, o servicio non é gratis, hai que seguilo pagando, e o sabedes ben os que xestionades os concellos. Se antes teñamos 100 millóns de euros, poñamos por caso para xestionar a sanidade, agora eses 100 millóns de euros van para as empresas que xestionan a sanidade. E por que se caracterizan as empresas? Por necesidade de obter lucro empresarial. 35% de beneficio empresarial, concretamente. De media. Bien. O sea que antes teníamos 100 millóns de euros e ahora nos quitan 35 as empresas. E temos que facer o mesmo servicio con 65 millóns de euros. A costa de quen salen eses 35 millóns cos que se queda a empresa? A costa de dúas cousas. Primeiro, de ofrecer un servicio de máis baixa calidade, como pode ser o caso dos caterings dos comedores privatizados, que xa vimos o espectáculo que deron no ano pasado, incluso con comida en mal estado para os nosos nenos e nenas.
ou precarizando as condicións laborais dos traballadores e traballadoras que prestan o servicio público, como é o caso, por exemplo, dos parques de bombeiros privatizados, no que os bombeiros e bombeiras do servicio privatizado, correndo o mesmo risco para as súas vidas, cobran a mitade que a xente que está dentro do servicio público. E por qué? Porque hai unha empresa que ten que gañar diñeiro a costa de algún servicio que é esencial. Por lo tanto, fin dos mitos da privatización como boa xestión. A privatización é mala xestión. E unha terceira cuestión a raíz da privatización. Casi o 90% dos casos de corrupción abertos neste país e causas xudiciais abertas neste país son derivadas de procesos de privatización e de adxudicación de servicios privatizados. Co cal, unha vez que remunicipalicemos ou recuperemos para o público a sanidade, desatascaremos os xulgados do país. Que máis queredes? Que máis queredes? Ocúpome de algunhas cousas máis do que significa para a nosa xustiza social no caso concreto. A ignominia de que se dixese outro día, de que dixese o candidato do Partido Popular que antes del non había barcos. Había barcos e había narcos, claro que os había. E había narcos en barcos. Pobre candidato que hoxe están cambados dando un mitin. Ala cada quen co seu pasado, co seu presente e co futuro que xa lle deparou Antón a partir do día 25. O noso programa de xustiza social abarca o todo. Quere abarcar a xustiza social como xustiza redistributiva, como igualdade de oportunidades. Nós non cremos nos privilexios. E expresámoslo dunha forma moi sinxela nun vídeo que temos por aí circulando con 3 vasiños de auga, un cheo, outro mediado e outro case baleiro. Todo o mundo ten a mesma sede, todo o mundo ten a mesma necesidade de auga, e, sin embargo, algúns teñen moita auga e outros non teñen nada. Para a nosa xustiza social non é privilexiar a ninguén, é darlle a todo o mundo a auga que necesita para poder saciar a sede. O noso programa en materia de xustiza social é a reivindicación dunha renda básica de cidadanía, unha modificación do RISGA para poder reforzar tanto os itinerarios de inclusión social como de carácter laboral. Por iso tamén, como temos un compromiso decidido ca xustiza social, a nosa primeira medida cando cheguemos e nos sentemos no Consello de Goberno da Xunta a partir do día 25 será aprobar un decreto de garantías sociais mínimas. Un decreto de garantías sociais mínimas que garanta 3 aspectos concretos. En primeiro lugar, que garanta o dereito a unha vivenda digna para acabar cos 39 desafiuzamentos ao mes que se siguen producindo en Galicia a día de hoxe, porque pensamos que todo o mundo ten dereito a un teito, e ainda que os bancos lles quiten as casas á xente, nosotros conseguiremos outras casas para que a xente teña casa. $600.000 persoas en risco de pobreza, non o dicimos nós, o digo datos oficiais estadísticos. O decreto de garantías sociais mínimas quere garantir que todo o mundo teña dereito a levar o pan á boca todos os días do mes. Traballe ou non traballe, porque as necesidades son as mesmas, ainda que non se traballe. E asegurar tamén o fin da pobreza enerxética. Imos cara ao inverno e a xente pasa frío. E cada día se está cortando a xente electricidade porque non pode pagala, non porque non queira, sino porque non poden. É a nosa obrigación garantizar que todo o mundo ten o mínimo para poder sobrevivir. Eses son os compromisos básicos en xustiza social. E se temos que sacar outras partidas, sacarémolas, pero eso será a nosa primeira prioridade. E tamén, dirémolo claro, e dixémolo claro, establecendo unha política fiscal que vaya a buscar a riqueza lá onde exista. E onde haxa manifestacións de riqueza iremos a buscala, e alá nas rentas máis altas que hasta ahora non están gravadas porque foron absolutamente privilexiadas polo Partido Popular, ali iremos a meter a caixa, porque é onde están os cartos. E aseguradas esas 3 condicións, o resto. E o resto para nós é vertebrar completamente o país a nivel infraestructural, a nivel estructural e a nivel de servicios e de sectores productivos. Por iso estes días veñemos aquí a presentar a Ferrol no seu programa industrial tamén, e o repetimos, reiteramos o noso compromiso aquí agora mesmo. En primeiro lugar con Navantia, para deixar de xogar cas ilusións e ca esperanza da xente, como non se debe de facer nin en campaña electoral nin fora dela.
E por iso entendemos que a única política sensata con relación a Navantia por parte dun goberno galego é intentar negociar, entrar no Consello de Administración para poder intervir tamén na súa política industrial, na súa política comercial, da que hasta ahora está exento completamente o goberno galego, que se dedica únicamente a facer anuncios electorais. Queremos viabilizar a vida de Navantia en Fene e en Ferrol. Esta mañá nos reunimos tamén co Comité de Empresa de Alcoa, tanto na Coruña como cos compañeros da Mariña de Lugo, para trasladarlles o noso compromiso cos postos de traballo e ca necesidade e ca exixencia de que o Goberno do Estado saque xa a subasta para poder viabilizar a empresa o ano que ven. Estamos tamén comprometidos, e así o dixemos, ca derogación firme e desde o primeiro momento en que podamos facelo como goberno galego para plantarnos ante quen ten as competencias de derrogar as dúas reformas laborais que tanto sufrimento teñen causado a clase traballadora, como se non tuvéssemos dereitos e solamente tuvéssemos máis de obra esclavista do século XIX. Abonda xa diso e dixemos do primeiro momento o noso compromiso pleno para acabar con iso. Queremos a participación plena da Xunta en todas as empresas públicas con presencia significativa no noso país, non solamente de Navantia, para poder intervir nas súas decisións de carácter económico en clave estratégica para o noso país e coordinar perfectamente a política industrial do conxunto da sociedade galega. Queremos un tren de cercanías para vertebrar perfectamente as áreas urbanas, as áreas interurbanas e as áreas metropolitanas, e queremos poder adaptar o ferrocarril para poder darlle salida aos produtos que se producen nas industrias pesadas en Ferrol e que agora todavía non podemos conseguilo. Queremos unha compañía galega ferroviaria e iso para nós é compromiso social e autogoberno. E iso para nós é o compromiso decidido de gobernar para as maiorías. Sabemos que non nos lo van poñer fácil, pero quen dixo que fose fácil? Quen dixo que fose fácil? Máis fácil é comparecer nunha pantalla de plasma e non dar a cara polo país. E nós non somos así, nós somos xente do común, por iso damos a cara. Por iso estamos aquí hoxe e nos seguiremos sometendo ao voso parecer, nos seguiremos sometendo ao voso xuízo, nos seguiremos sometendo a vos, nos seguiremos sometendo aos vosos dictados, aos vosos mandatos e aos vosos soños, porque agora e sempre, para nós, o pobo é quen máis ordena. Hai Marea!